Personalmente, e en nome do Bloque Nacionalista Galego, quero expresar todo o noso apoio ao compañeiro Xaquín García, todo o noso apoio. Quero decir tamén que nós estamos aquí dando a cara dende a seguridade absoluta da inocencia, de que a persoa inocente en toda esta cuestión é precisamente o noso alcalde e candidato, non? Digo isto porque tamén nos gustaría que o Partido Popular dera máis a cara en explicarlle a xente o porqué utilizou esta lei, que, por certo, é unha modificación da lei electoral prevista, esa modificación para impedir a participación nas eleccións da esquerda abertzale, para intentar descabalgar a un candidato frente ao que seguro que pensou o Partido Popular non tiña ninguna posibilidade de ganar as eleccións en Arzúa. Pero estamos diante dunha cousa, dunha actuación que tamén merece unha reflexión máis, non? É que se están vulnerando, na nosa opinión, os dereitos democráticos básicos de unha persoa, en este caso, do noso candidato. É dicir, o dereito a ser elexido. E nós estamos convencidos de que se está vulnerando coa aplicación da lei este dereito. Ben, o compañero xa fixo un relatorio aproximadamente de como se foron desenvolvendo os feitos que acaban concluindo donde todos sabemos que concluíron, non? Pero en calquer caso eu reitero que quen foi o autor da ilegalidade foi o Partido Popular. Ese é o autor, non? E resulta que quen paga a consecuencia da actuación do Partido Popular é un alcalde do Bloque Nacionalista Galego, non? Si isto non é o mundo ao revés, o parece. Eu invito, e desde logo me gustaría, que todos os cidadáns galegos puideran conocer a realidade tal calé, porque eu digo aquí públicamente que a maioría dos cidadáns deste país dirían que estamos diante dun mundo absolutamente ao revés. É dicir, que o culpable de facer unha licencia ilegal, etc., ese sale sin pena ni gloria, sale de rositas, e o inocente, que o alcalde, en este caso, do Bloque Nacionalista Galego, pois paga a culpa que non ten. E o señor Núñez Feijóo decía outro día que non foi o Partido Popular o que facía inelexible ao noso candidato en Arzúa, que foi a lei. Bueno, a pregunta que hai que facerlle ao señor Núñez Feijóo: que lei é esta, señor Núñez Feijóo, na que o culpable resulta inocente e o inocente culpable? O señor Núñez Feijóo e o Partido Popular non poden aparecer como irmanciñas da caridade, como si con eles isto non fora, porque esta actuación de xunta electoral xulgados de detrás se fai a instancia do Partido Popular, e polo tanto o que revela que o Partido Popular quere ganar, en fin, por outras vías, o que sabe que non podía ganar nas urnas, e polo tanto o señor Núñez Feijóo non pode poñer carita de inocente dicindo: ai, eu non son, é a lei. Non é certo. Primeiro, porque esa lei se modificou dende logo co voto do Partido Popular, e segundo, porque esta aplicación se fai a sabiendas e a instancia de parte do Partido Popular. Por lo tanto, eu decía que nos damos a cara diante da ciudadanía na seguridade de que, dende logo, nós non temos nada que ocultar. Estaría ben que o señor Núñez Feijóo seguira explicándolle aos cidadáns a ver por que efectivamente lista a que unha persoa inocente pois non poida presentarse, non? Eu, por último, quero decir que hai un manifesto últimamente de moda que se titula algo así como Indignádevos, non? Indignádevos, non? E eu, francamente, creo que é indignante, é indigno o comportamento do Partido Popular. É indignante e é indigno, non? Por certo, ese Partido Popular que tantas veces quere dar leccións de ética, de honestidade, en fin, aos demais, non? Tan tolerante, por certo, ca corrupción nas súas propias filas, tan tolerante co transfugismo, tan incompetente, por certo, para resolver os problemas da xente. Ora, eu tamén quero vos decir unha cousa: o Partido Popular non se sairá ca súa.
Non se vai a sair ca súa. Dende logo, estou convencido que os cidadáns da Arzúa non van a pasar por alto esta actuación. Estou convencido que perderá as eleccións en Arzúa. E, en segundo lugar, non conseguirán retirar da vida política o noso compañeiro Xaquín García. Fagan o que fagan, non o conseguirán retirar. Pero, en calquer caso, xa digo, nós o que queremos é deixar claro que, en fin, neste caso que nos ocupa, os culpables, en todo caso, será o Partido Popular, o inocente, o Bloque Nacionalista Galego e Xaquín García. Canto máis pequena son as localidades no noso país, mellor conocemos as prácticas do Partido Popular. Porque o dominio que teñen sobre as institucións é grande e, polo tanto, somos nós, como digo, os que mellor o coñecemos. Nada máis quixera facer un relato cronolóxico do que ocorreu con esta a miña sentencia, que por desobediencia estou condenado, e a raíz de eso unha denuncia do Partido Popular ante a Xunta Electoral de Santiago de Zona, pois é a que me ten neste momento como sacado da lista como candidato do BNG para Arzúa, para a alcaldía de Arzúa. Polos anos 90, cando no 89 este alcalde que votou hasta o 2003 do Partido Popular se construye unha obra que excede nas súas alturas de unha planta, é dicir, estaba autorizada para baixo e 4 alturas, e os promotores fan baixo e 5, entrase nunha, digamos, denuncia por un familiar, precisamente, do propio alcalde, e iso continúa hasta o ano 97, onde o alcalde do Partido Popular, o sea, onde hai unha sentencia firme do Tribunal Supremo, e sigue sendo alcalde do Partido Popular, e ata o ano 2003, e isto que xera gustaríame deixarlo moi claro, o Partido Popular, digamos, o goberno do Partido Popular do Concello de Arzúa non fai ningún trámite administrativo, absolutamente ningún trámite administrativo, para levar a derribo esa planta que ten unha sentencia firme do Tribunal Supremo e cumplila polo tanto, que sería derrubar esa sexta planta. Bueno, pois, cando nós entramos no goberno, o BNG entra no goberno en Arzúa, volve de novo o Partido Popular malos seus familiares, deste que fora xa alcalde, a empezar a exixirnos a nós que denuncias ante a sala e tamén despois ante o fiscal para levar a cabo, que nos leváramos a cabo iso. Nós fixemos durante 3 anos, ata o 2003-2006, 2 trámites administrativos, que foi levar a contratación por procedimento aberto o derrubo da planta, e non houve nadie que se ocupara, que se interesara por ese derrubo. Entre outras cousas porque, por suposto, era moi conflictivo, dado que todo o edificio estaba ocupado por incluso ali onde temos o rexistro, a notaría, establecementos comerciales e, por suposto, moitos veciños vivindo. Nadie quixo, ningunha empresa se presentou a esa convocatoria, e despois de segunda fixemos un novo a contratación, ese procedimento cerrado, que convocamos a 3 empresas e tampouco foi posible. Bueno, pois a partir de aí, eso, como digo, esa insistencia, esa acuse continuo do Partido Popular para que se levara a cabo, digamos que o fiscal pideu que o xuíz actuara, e neso é cando a min, no mes de outubro, sale unha sentencia que me condena a 6 meses de inhabilitación. Que quede claro que esa sentencia notifícaseme en xaneiro deste ano, e tarda máis de 3 meses en notificárseme desde que se fai efectiva esa sentencia, que se dita, como digo, no mes de outubro. A partir de aí, pois, creo que coñecedes xa máis como ocurriron os feitos,
E eu quero tamén deixar aquí claro que eso sí que supoño que Guillerme tamén o ten, de todos os deberes de ter, e é que hai unha lei que entra en vigor no mes de xaneiro na que pois a min me colle no medio como condenado por desobediencia, na que non podo presentarme, e isto é única e exclusivamente porque o Partido Popular vai a por min ante a Xunta Electoral de Zona e denuncia a miña candidatura como novamente candidato a alcaldía. Calquer cidadán sabe que hai cidades deste país que teñen máis de 2.000 vivendas por derribar con sentencias firmes por arriba, por abaixo, por aquí, por alá, e non aconteceu nada como isto. Ou non. Ou aquí o señor Núñez Feijóo non sabe de que fala. Mire, que non poña a carita de hermanita da caridade, porque non. Malas artes políticas do Partido Popular, como sempre, non? O tribunal son personas, menos mal que non é Núñez Feijóo. Claro, nin Diego Calvo, nin Negreira, se foran eles, eu xa sei onde iba, non paraba eu en Guantánamo, me parece. Ahora, pero son personas, e teñen que ver que efectos pode ter o que a min non me deixe ser candidato en Arzúa, polo BNG.